Pois eu son Cristina, son socia da cooperativa Urdime. De Urdime entendemos a colaboración con outras cooperativas non como unha solicitude puntual de servicios, senón tamén como un xeito de facer, non? E de estender a economía social. É dicir que colaborar con outras entidades que, como a nos, teñan valores de igualdade, de sostenibilidade, outra forma máis de facer cooperativa. Para a intercooperación tamén botamos moita man da base de datos de Espazo Coop, porque aí teñen un listado onde se pode consultar cooperativas que dan diferentes servicios, e tamén nos gusta moito acudir ás formacións destinadas a cooperativas, porque aí sírvenos para coñecer a moitas compañeiras e compañeiros que poder establecer alianzas e poder traballar